A contorna das Torres de Oeste estrean distintas melloras. A Xunta destinou ao proxecto de posta a punto deste espazo 400.000 euros. Entre as actuacións destaca a creación dun punto de información turística e un proxecto de recreación virtual que permite ao visitante achegarse á época das invasións normandas. O que se trata é de mellorar a experiencia do visitante, destacando pois esa historia que teñen as Torres do Oeste e tamén, por suposto, potenciar o que é a Romaría Vikinga, que é unha festa que tamén é festa de interese turístico internacional desde o ano 2004. O proxecto inclúe tamén un cambio na iluminación do conxunto. Unha parte máis vistosa pode ser a iluminación, que vai ser un reclamo moi importante. Tamén pois esa visita máis concreta e máis explicada ás torres e este pequeno centro tamén de interpretación, ademais da mellora de outros elementos que tamén aproveitamos co investimento dos fondos Next Generation pois para eliminar unha pérgola, mellorar unha figura do apóstolo Santiago, mellorar tamén pois as cubertas. A destacar tamén melloras na accesibilidade a este espazo declarado ben de interese cultural. Este proxecto que para nós era moi importante porque temos unha sensibilidade e a Xunta tamén, o director xeral e o delegado, sobre todo para facilitar o acceso a persoas con dificultade de mobilidade, non? Que ata agora había unha cadea aquí, en pouco pois eliminarémola para que se poida acceder esas persoas, non? Pero tamén é moi importante para nós porque este acceso agora vai nos permitir, no caso de algún percance cando se está celebrando a Romaría Vikinga, que sabemos que xunta moitísimas persoas, pois que este acceso nos permite chegar ali con medios que poidan, digamos, que solucionar esa papeleta. No marco desta colaboración, a Xunta tamén reforzou a súa aportación á Romaría Vikinga, un evento o que Turismo de Galicia chegou máis de medio millón de euros dende 2013. Ademais, o alcalde salienta tamén o impulso ao Camiño do Litoral coa promoción que supón para o municipio. Estamos moi contentos porque o Camiño do Litoral, que tamén está promocionando a Xunta, vai a ter unha das súas etapas e nós tamén traballando da man de todas as institucións temos xa diseñada a recuperación do Camiño Real ata o término municipal de Vilagarcía e por aí transcurrirá este camiño do litoral. Estas actuacións executadas aquí nas Torres de Oeste márcanse no Plan Xacobeo Next Generation cofinanciado pola Unión Europea a través dos fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia.